vas a disfrutar dunha luminosidade tremenda solo co coran que o ceo teña gris. Hai unha paleta de cor verde e azul que formaría parte de calquer paleta dun pintor avezado. A Costa de Xove, salvaxe, impresionante, que témola perfectamente conservada. Os acantilados de Morás, coñecidos ultimamente como acantilados de papel, é unha zona espectacular. Chámase cantís de papel porque as figuras que forma a erosión no granito son xeométricas, prácticamente perfectas. Recordan as figuras do origami. Moitos veciños da Mariña se quedan sorprendidos porque non o coñecían e cando visitan, pois non deixan de alabar esa fermosura salvaxe que ten. Temos paisaxes de montaña, temos paisaxes de val e temos paisaxes de costa. O sendeiro da costa que temos, que vai desde Morás hasta a playa de Esteiro. A praia de Esteiro, bandeira azul da Unión Europea, e o faro Roncadoiro son uns símbolos do noso concello que atraen a cada día a multitude de visitantes. En Faro de Roncadoiro viríamos o atardecer, que creo que é dos atardeceres máis bonitos da Mariña. Ou a ruta dos Muiños, polo río arriba, que ten un paseo excepcional, con árboles autóctonos, con carballos. O Pau da Vella, que é o cruceiro máis antigo de Galicia. Temos rutas, temos sendeiros, calquera cousa que lle guste, en Xove vai encontrar seguro. Eu, de verdade, recomendaría que calquer persona que pase por Xove que se abrise a contemplar e a descubrir. Entón se encontraría entre dous vértices que son a montaña, que son o mar, e que vería, que se sorprendería por casualidade de moitas cousas. A xente é sencilla, acolledora e amable. A xente pode que seña o mellor de Xove. A xente. Pois debe ser a xente. O mellor de Xove é a xente.